Moi boas, xa recuperado da Maratón de Madrid, aínda que non había que recuperar moito, que eu creo que ao día seguinte xa estaba perfectamente para correr, por asfalto, non creo que por monte, porque tiña algunha molestia en algunha articulación, pero muscularmente perfecto. Estou en Cuntis, vou participar no Trail Vila de Cuntis, que xa participei no 2022, creo. Non quedar moi contento, vamos dar outra oportunidade a ver se está todo mellor. Estarei participando na distancia de 17 km, sobre uns 900 metros positivos. Nada, xa quedan 10 minutos para entrar pasar cámara de chamadas. Creo que hai control de recipiente de auga. A ver que nos sale hoxe. Imos en modo disfrutón, pero vamos intentar apretar tamén un pouco para ver se siguen as pernas no seu sitio despois da maratón e recuperar as sensacións polo monte. Así que nada, xa vamos a cantar un pouquiño e a empezar a carreira. Kilómetro 4,5. Momento moito de subir. Vamos. Corre na baixada.
hombre. Vamos. ¿Cómo vamos? Va. Va de sobrar. Me he quedado peor. Casi me como esa rama. Así, a altura dos dentes. Kilómetro 9,5, ritmo de 6,20. Estou botando en falta o cruce que nos separe, porque eu estou correndo para diante, pero non sei para onde vou. Vamos seguir a ver. Cando poña kilómetro 20 a pico, xa sei que vou mal. Bueno, ahora ya sé que esto no será el correcto. Ahora apretar los dientes. Quedan 7 kilómetros. Vamos. Non me quería mollar, pero caí de lleno. Cal foi o problema? A corda. Ao ir por un lado, por ir por un lado, depois había que cruzar por debaixo. E a corda empuxoume e al agua pato. Pero bueno, fresquiña. Creo que ainda se agradece. Seguimos. Kilómetro 11. Kilómetro 12, faltan 5 para meta, ritmo de 6,16. Eu noto moi fuerte. Este é máis fácil que correr en Madrid. Vamos. Vaya petadiña aquí ao final.
Kilómetro 15.700. Non vexo marcas. Acabo de comerme unha hostia terrible e xa me estaba equivocando. Menuda voltareta acabo de pegar costa abaixo. Pero sin consecuencias, parece. Xa aprendín a facer a croqueta e agora caímos perfectamente. Vamos, que queda nada. Miguel Iglesias Amores coa súa cámara grabando esta entrada en línea de meta. Moi boa, Miguel, vaya carreiro. Moi boa, parabéns. Siguen llegando los corredores, siguen llegando los aplausos. Parabéns, que os hace de bonita, pegada a meta. Mira, para ahí. Muy buena. Miguel Iglesias Amores, como foi esa carreira, como viches? Pois moi divertida, viño da maratón, así que recuperando as sensacións bastante ben. Bueno, pues moi boa carreira tamén, moi boa clasificación. Están avanzando os rapaces de que chega outro corredor. Vale! Pois nada, parabéns, despois enseñarnos a todos a carreira. E a vives desde dentro e nos saímos despois cando vemos os seus vídeos. Moitas gracias, Miguel. Igualmente, moitas gracias. Veña! Pois ata aquí o que foi o Trail de Cuntis, con vitoria para Manuel Piñeiro en 1 hora 43 minutos e 35 segundos e Belén Riádigos en 2 horas 7 minutos e 8 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto sexto e primeiro da categoría con un tempo de 1 hora 53 minutos e 42 segundos, a un ritmo de 6.22 o quilómetro. O obxectivo máis que cumprido, xa que intentei sair tranquilo para comprobar como tiña as pernas tras a maratón e as sensacións foron inmellorables, e de aí que cada vez fora apretando máis e acadar este resultado, co que non contaba para nada. Por aquí teño o trofeo de primeiro da categoría. De feito, atopeime tan ben que quedei coa mágoa de non haberme inscrito na distancia longa, xa que o pasei moi ben en carreira a pesar de caer no río e outra caída na última baixada técnica que tropecei cunha rama e xa peguei unha voltereta polo chan e a seguir correndo. Pero a parte disso, ao final fixoseme curta a distancia intermedia. O percorrido saía dende o pabillón de Cuntis, pequeno tramo de asfalto e adentrarnos no monte subindo pouco a pouco e cruzando o río da Patela varias veces ata Castro Sevil. Logo baixada e zona bastante rápida para correr entre árbores e sendeiros ata un pouco despois do desvío no quilómetro 10,1 aproximadamente, onde tras cruzar o río Umia comezamos a subir de novo a Castro Sevil para volver a baixar xa prácticamente todo o tempo ata meta, onde iríamos polo mesmo sitio que os primeiros 700 metros. A distancia polo reloxo foi de 17,8 km. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 12 euros, para o segundo tramo de 16 euros e para o terceiro tramo de 20 euros, para a distancia na que participei. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, 3 distancias a escoller entre 9, 17 ou 28 km, 2 distancias para andaina de 9 ou 17 km e tamén carreira para os cativos. Recollida de dorsais o propio día da carreira, voluntarios nos puntos máis conflitivos, que me axudou moito cando caí no río,
Avituallamento intermedio completo, avituallamento final tamén completo, duchas no propio polideportivo de chegada á meta, comida final con callos, bica ou biscoito, non sei moi ben que era, premios non acumulativos e agasallo desta bolsa estanca. Os puntos a mellorar, pois a marcaxe, pese a que prácticamente estivo toda perfecta, eu si que tiven problemas nun tramo baixando despois do vértice xeodésico, porque era unha zona aberta e as cintas no chan non se vían moi ben, grazas aos camiñantes que me atopei ali e que me indicaron o camiño. E despois no punto onde me estaba equivocando, como se veu no vídeo, porque había unha cinta cortando o camiño polo que había que ir e daba a sensación que por ali non era, pero polo resto todo sen problema. Tamén se podía habilitar un guardarroupas tendo a saída ao carón do polideportivo para así chegar, ter ali a mochila e xa ir para a ducha. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.